Nacín en Pontevedra, pero levo 26 anos vivindo en Lugo. Casi podemos dicir que son de Lugo por elección. Para min coñecer a Guido significou redescubrir a cidade, coñecer sitios, xente que está de paso, que vive aquí dende fai moito tempo, coa que compartir e descubrir a cidade. Fixen algunha saída con el o ano pasado, pero digamos que me volvín asidua dende setembro deste ano, e cada vez me empecé a sentir mellor nas súas propostas. Me gustaron tanto as saídas grandes como outras máis pequenas que lle chama paseos saludables. Pouco máis podo dicir. Incluso me animei a participar nos paseos debuxados, simplemente porque pasei ben. É un facilitador das relacións sociais. Gústame moito observalo cando traballa, porque está pendente de toda a xente, consegue casi sin intervir que a xente empece a relacionarse. E de aí salen grupos de amigos, grupos de xente que, bueno, ahora mesmo estábamos dicindo con un compañeiro que acabamos de coñecer que empezou a traballar nun restaurante xaponés, estábamos dicindo, pois estaría ben poder ir a comer un día todos xuntos. Eso é o que ten. Impresiona ver que hai tanta xente interesada en unha proposta como esta, hai xente que chega de todos os rincóns de Galicia e do mundo enteiro, porque en Lugo hai moita xente que participa nestas actividades, xente variada, dende estudantes que están vinculados á universidade, a xente pois que estamos en outra etapa da nosa vida, e todos temos cabida e ademais interaccionamos sin facer un equipo cerrado, sino todo o contrario e tremendamente enriquecedor a todos os aspectos. É un proxecto maravilloso. Antes me preguntabas que proposta me gustaba máis, e é que me gusta tanto nas saídas grandes como nas pequenas, donde vai máis relaxada e donde podemos consideralo que encontramos un amigo. Este camiño donde estamos gravando, eu vivo aquí ao lado, non o coñecía, e despois tamén me sorprendeu moito a zona do río que está por o Monte Segade, que non o coñecía e o descubrín gracias a un paseo con el. Parabéns por estes 10 anos de actividades en Lugo. Non saben todos os que non son de Lugo e que non te teñen cerca o que se perde.